Digamos que hoxe cociñamos, pero non produto galego, senón produto hindú, porque temos un restaurante que nos abre as portas na cidade da Coruña e ali está Laura Queijeiro. Laura, imagino que con o estómago preparado, porque din que pega forte, a comida hindú, non digo máis. Exactamente, Noelia, moi boas tardes. Xa estamos preparados para facer esa viaxe de Galicia a India, unha viaxe que imos facer cun guía excepcional, con Anil, o chef do restaurante da India en Galicia. Moi boas tardes. Boas tardes, que tal? Bueno, temos aquí un montón de especias que imos preparar. Hoxe íamos a preparar a raita, é unha ensalada de yogur, con cebola, tomate e lechuga e aceite, e despois un frito de cebola, que é moi típico nas rúas da India. Se viaxas na India, atoparías en todos os lados. Ter en conta que fai moito calor ali, entón o yogur é un ingrediente básico para calquer cosa. Vale. E imos empezar, penso que pola cebola, Pola ¿no? cebola, certo. Entón empezamos o frito, viste que canta especie temos, como xa contaches que hai moitas especies na India. Moitas especias, 1600 tipos de especias. Certo, certo, pero básicas son 4 ou 5. Mira, hai cúrcuma, hai comino, hai cilantro, canela, pois a rompí, e garam masala, o que se fai mezcla. E dice a la carabea é o folla de foin greco. E é para quitar os gases. Vale? Moi ben. E chamase asafétida. Lembras as bombas asafétidas? Sí. Para que non tires. Vale. Bueno, pois imos ir botando, Anil. Sal negra, o cilantro, Un poquinho a ollo, non? Sí, a ollo sí, para ter unha medida e para que non haya gases, e cúrcuma, vale? E despois aquí temos o que é fariña de garbanzos. Fariña de garabanzo. Isto podemos atopalo aquí en Galicia ou é moi Sí, complicado? hoxe en día é moi fácil atopar en todas as tendas arboristerías. Si el que ten dificultade que veña aquí a collerlo. Aquí Tamén pode vir a mercalo, ¿no? mercarlo, sí. Por eso, entonces, a eso mezclamos, deixamos un pouco para que vai soltando agua e despois vai mezclando a fariña, vale? E xa temos aquí Anil preparado, porque claro, senón non nos daría tempo. Correcto, xa temos montado aí e iso faría unha cosa así, vale? Mientras que, aínda que colla un pouco máis de agua, vamos a facer mentras o ensalada de yogur. Perfecto, ben? Pois imos con ensalada. Sí, ensalada. Pois a ensalada é moi simple. A ver, deixámolo por aí. Sí, é moi simple, é yogur. Ese yogur facemos nós, No mercamos é moi simple, ferves a leite, un pouco de yogur e xa está. Botamos o yogur e mezcla de varias especias para las ensaladas. Vale, isto tamén levaría especias, o sea que aquí vai todo regado con especias. Sí, porque a especie é un produto que quenta o corpo e fai funcionar o metabolismo máis rápido. É mellor, cando vas a correr 2 kilómetros, ou comes a cousas picantes. O sea, que vai máis aló do que é os sabores. O sea, todo ten unha explicación. Ten unha explicación, certo. Entón, un pouco así, polvo de mango e sal negra. Perfecto. Vamos aí. Remexeríamos, mira, é moi simple, aliñamos con un pouco de aceite. Moi ben. Intentaríamos aligarlo. Isto todo ten un traballiño, Anil. Sí. Para facer calquer prato da hindú é tan complicado, ten tantos pasos, tantos procesos. Certo, todas as cousas boas ten todos os pasos. Exactamente. Leva seu traballo. Bueno, é moi simple tamén, tampouco é unha... Fíjate aquí. Botamos a lechuga tamén. E bueno... Esa temos preparado deixamos así, mentras pasemos lembrate o fritura que temos preparada para... Dime que temos que ir rematando, entón, imos ir resumindo os pasos. Con iso faríamos unhas boliñas, Sí, ¿no? mira, unhas boliñas así, para que te fedas na idea. Xa teño feita algunhas. Perfecto. Así, iso iría a sartén. E ese sería o resultado, Sería ¿no, o resultado, efectivamente. Entonces, o te pode dicir que fai así. Botaríamos aí, canto tempo tería que estar na... 7 ou 8 minutos. 7 ou 8 minutos, aí veríamos resultado sería alguna cosa así. E imos ir quitando cal sería o resultado final do prato. Sí, é certo. Que sería este, compañeiros, que levaría pois unha base de yogur, ¿no? Da ensalada de yogur. Eso es.
e a cebola. A cebola e punto. Por riba. Bueno, compañeiros, pois aquí vos deixo con esta presentación. Eu vou ir probando e na vindeira conexión douvos as impresións e tamén facemos outro prato da cociña típica hindú. Que boa pinta. É un indio que fala perfectamente galego, así da gusto, Laura. Dalle a noraboa, parabéns de aquí para o noso cociñeiro. Moitísimas grazas.